Está claro que o principal drama da sociedade galega a vostede non lle interesa falar dela. Leva falando varios minutos do eólico, pero do desemprego e do paro vostede non quere falar. Mire, a queda do emprego en toda Europa, en toda España, ten singularidades nas comunidades autónomas en función de moitas variables. A principal singularidade, señor presidente, está en que as comunidades autónomas teñen transferida a práctica totalidade dos fondos e competencias para desenvolver as políticas activas de fomento e creación de emprego. No caso de Galicia, son máis de 300 millóns de euros que o colocan a vostede como principal responsable do éxito ou do fracaso das políticas da creación de emprego. O Estado asume a responsabilidade das políticas pasivas, como a cobertura do desemprego, pero as políticas activas son competencia do presidente e do goberno galego. Que está pasando en Galicia? Pois desde que vostede asumiu o goberno, señor Feijóo, 148 empregos diarios se destruyen. Nos 548 días que iban desde o 1 de marzo hasta o 30 de setembro, 148 personas diarias pasan a engrosar as listas do desemprego. 81.183 personas perderon o seu posto de traballo. 4.898 nin se volveron a inscribir, saliron xa do circuito, e 12.875 colleron outra vez a maleta e emigraron deste país. Íbamos con 24,7 puntos de ventaxa en esta triste carreira do desemprego e con vostede xa vamos medio punto por riba da media nacional. No mes de setembro, Galicia multiplica por 2 o número de desempregados da media nacional. No mes de outubro multiplicamos por 2 o número de desempregados con relación á media nacional. E no mes de novembro, señor presidente, multiplicamos por 6, multiplicamos a media de España en tasa de desemprego, por 6. En definitiva, señor Feijóo, está claro que vostede non quere falar de políticas de emprego, porque hai un dato que tamén é tremendamente importante. Nos orzamentos do 2011 elimínanse todos os fondos da Xunta para a formación de parados, 3,5 millóns de euros, e destínanse a outras políticas 30 millóns de euros da Conferencia Sectorial do Estado, quedando claramente en relación ao 2009 un dato moi curioso. Destina a formación de desempregados o 31% menos cando o número de desempregados é o 38% máis que no 2009. Está claro que ante a situación máis dramática que vive Galicia, eu creo que non chega con chascarrillos e gracietas, señor presidente. Chega o momento de que vostede asuma que ten a competencia do 100% das políticas activas de emprego e que en Galicia, con relación a España, vamos a unha velocidade no último mes de 6 veces máis creación de desemprego que no resto de España. Señor presidente, vai a facer algo? Moitas gracias. Con 2 anos xa de moita crise, deixa o goberno con 44.100 ocupados máis que cando vostedes o entregan. Con 44.100 ocupados máis que cando vostedes o entregan no 2005. E vostede, no tempo que leva, por moitas voltas que lle dé e moitos prima as cifras, en este momento ten 49.800 ocupados menos que cando chegou ao goberno. Póñase como queira ahora, por arriba ou por abaixo. Mire, vostede está claro que en este momento temos 231.000 mulleres e homes galegas que están en situación de desemprego, que está cadando o récord histórico de desemprego neste país e que por moitas voltas que lle dé a usted, as gráficas falan solas. O crecemento en Galicia é absolutamente desmesurado co resto. Pero non é solamente ese o problema principal. Vostede sigue empeñado en agacharse. Pero mire, está claro que volvemos a un dato. Para facer políticas activas de emprego, que é unha competencia súa, señor presidente,
non pode vostede recortar, como está facendo, o 50% dos fondos. O Estado para o 2011 manda 11 millóns máis e vostedes retiran 42 millóns de fondos propios para as políticas activas de empleo. Vostede reduce en 2 anos, señor Feijóo, 65 millóns de euros para políticas activas de empleo, cando estamos no récord histórico de desempregados en este país. Por iso que, señor Feijóo, con prácticas clientelares, parécelle normal adxudicar os obradoiros de emprego na provincia de Ourense e que a cidade de Ourense, co 40% dos empregados, 9.500 da provincia, non se lle dé un obradoiro, e a Beariz, con 30 desempregados, se lle dé un obradoiro. Vaya rematando, por favor, señor presidente. Está claro que vostede é o responsable das políticas activas de emprego de Galicia. Señor Feijóo, eu pacto con vostede o que queira, pero poña encima da mesa, de unha vez, unha política para o gran drama deste país. Me comprometo, en nombre do Partido Socialista, a sentarnos mañá mesmo, pero déixese de chascarrillos, por favor. Moitas gracias, señor Vázquez. Déixese de chascarrillos e aborde o drama principal, que é 231.000 mulleres e homes deste país que ven como vostede recorta o 50% das políticas activas de emprego, 65 millóns de euros, cando vamos á cabeza, Moitas gracias, señor Vázquez. do crecemento do desemprego en toda España. Nada máis e moitas gracias.